Mami, ¿qué será lo que tiene el negro? Tenchi unha tranca como un camello. Hombre, levantouse o marqués. Non era así en tempo. A donde foi gorda, non? No, era delgadillo, unha rubia, moi ben feita. Ai, dice borrachera. No, non me vin nada, xa sabes que son amnésico. Dirás astemio. Bueno, eso, xa sabes que o meu non son a ser drújulas. Quita as gafas. Por qué? Porque non queres comer unha hostia. É unha razón de peso, pero teño que Xa marchar. sabes que pola mañá solo levan gafas os cegos e os das charanjas. Que maníacos das charangas, Como Dios tíos que mío. hai. Bueno, todo porque papá estaba nunha charanga. Si, viviu un pouco, pero tranquila, invitaronme, non gastei un Sacas. peso. Bueno, carallo, descubreus un petate. Ai, preparar os ollos. Ai, Dios mío, pero que chupón máis raro che fixeron. Na miña época facíamoslo no cuello. Non é un chupón mamada, era un hostia empavonar-me un ollo. Ai, pobriño, queres que che iguale? No, con hostia... É outro rapaz. Pero no que vine buscar as ambulancias, mamá, son salvajes, xa sabes. Nada, nada, non se fode nada, ni sequera cos cartos por diante, sanin pagando... Que ben cantabas brepilleros a canción, bueno, esa máis todas, ten a voz portentosa. E non habrá un sitio aquí para a miña VH, para deixala ben da sombra, bah, por deixar aquí a pleno sol, malo será. Vou na atar, sei que aquí veñen os fillos de varios políticos e todo se pega. Moitísima xente, que é bastante maiores, moito repetidor. Bue para aí, os Backstreet Boys. Puto Prosineski que hostia me dou, ainda me ferva a cara. Vou ir polo outro lado, non vai a ser que teña outro encontrado con el. Teña que rematalo. IES da Callambreira, inaugurado por Don Fraga Iribarne. Por iso está a placa torta. El sale e ti faz a cobertura, joder. Permutade, hostia, que non estás permutando nada. Va, eu vou pa cantina. Pero mirade canta aí, un Jackie Chan do campo rapado, menudas patadas voladoras. Así que é certo que andas ollo a visor, Non nos quites ollo de enriba a ver se aprendes. Toma polo lugo, anda. Ei! Hostia, este instituto te da golpes, hostia. Ai, eras ti. Ai, Dios mío, como te as o ollo. Teña que ver a man a outro, que deso non se está falando nada, pero tela un pouco raspada. Que sepas que onte pasei non moi ben. Si, eu tamén, partiron a cara, romperon xa radio, foi unha noitaza. Falando deso, despois podías vir á miña casa a axudarme a arreglar a radio. Pero eu de arreglar radio non sei nada. Pero entre os dous na miña habitación malo será. E non é mellor no cuberto que ten as ferramentas. Eres máis lento que Alventosa. Mira o que aprendín. Ole, moi ben. Sí, é que se facías ti non podía ser moi difícil. Ui, teño que marchar. Bueno, vémonos despois. Por certo, como te chamas? Sandy. Gústame máis a cerveza, pero bueno. Ai, debía ser o seu nombre. Eu son Daniela Russo. Despois agrégote no Facebook. Bueno, xa me está dando outra vez para atrás. En vez de agregarme ao Instagram, que é onde se concretan todos os chispeos, é que esta chavala non me dá a oportunidade de meter un hacha nin a nada, madre mía. E quería que lle fora a arreglar a radio, pero que me veo cara de manitas ou o que pasa. Onte tuvemos ali solos durante media hora en plena oscuridade, hoxe queríame levar para a súa habitación, é que non me tiran a indirecta, así é imposible. Hoxe imos elegir as que ides bailar po ano co combo dominicano. Facedio ben que se non contratanvos. Cobra extrema! Esta é a mellor cobra, porque ademais de apartarlle darlle unha patada nos dentes. Dame de volvo, xa. Toca, toca, non vexo claro, mellor xumbo eu, a gloria é por valientes, son imparable, nada me pode deter. Guai, pero vai a labradaza me meteche, animal, digna de cabral. Ni cara ti ni merda, fogonazo de toda a vida, ¡juá! Dadie, pero que façan de perreza ese que é dos que son radentes, aí aos suplentes. Amarrádeme, que é máis grande que a min ainda me malla. Expulsado, fora da clase, veña, arrancando. Veña, reanudamos a pachanga. Aquí con árbitro eres moi valiente, pero xa te pillarei pola espalda, xa. Pero este rapaz é puro xenio, madre mía. E bótame da clase, xa ves ti que castigo. Ala, unha hora libre, por fetén, vou para detrás do pabellón a fumar porros. Bendito problema, pois heime de pegar máis veces. Sinda che dan un refuerzo positivo, por min estupendo. Profesores de gimnasia a min, veña home, que dá clase chubasquero. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. Está dando moito de sí, Karate Kid. Está sendo unha película que me está gustando moito doblar. Ainda non apareceu o señor Miyagi e xa levamos 2 vídeos, así que pode dar para varios capítulos. Nada, se non vos gusta, pois comentade por aí abaixo. Xa sabedes, comentade, dadelle a like e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades. Como adiós.